O Consello da Xunta aprobou hoxe un paquete de medidas de gran alcance que inclúe actuacións económicas, culturais e de protección do patrimonio. A Xunta activou un plan de 157 millóns de euros con 20 liñas de actuación para apoiar aos sectores máis afectados pola guerra en Oriente Medio e ás familias máis vulnerables. A iniciativa inclúe medidas de choque enerxético, apoio financiero ás empresas e protección social, con especial atención á liquidez das PEMEs a través de préstamos, así como axudas aos sectores pesqueiro e agrario e actuacións para reducir o impacto da subida dos custos enerxéticos nos fogares. Aprobamos activar un plan de algo máis de 150 millóns, 157 millóns de euros para atender a estes colectivos. O desglose sería, ahora explicar ao conselleiro, 62 millóns en préstamos do IGAPE para garantir que as empresas teñan liquidez e poidan continuar coa súa actividade, as máis afectadas polo conflito, as que máis interactúan con esa zona, 45 millóns dirixidas a axudas específicas para o sector primario, pesqueiro e agrario, e algo máis de 23 millóns de euros para reforzar medidas sociais para as persoas máis vulnerables e, polo tanto, que poden ter máis dificultades nesta situación. No ámbito cultural e lingüístico, o Goberno galego deu luz verde ao novo nomenclator de Galicia 2026, que actualiza máis de 2.500 denominacións de concellos, parroquias e lugares. O documento incorpora tamén máis de 1.600 novos rexistros, superando os 42.000 topónimos, e busca preservar a identidade galega recuperando nomes tradicionais baseados na historia, na etimoloxía e no uso real da lingua. O que fixemos hoxe foi aprobar o novo nomenclator de Galicia, referido a este ano, ano 2026, que supón, despois desta revisión, a modificación de 2.530 denominacións das que hai no nomenclator, por tanto, de concellos, de parroquias ou de lugares. Cambian, despois desta revisión, os nomes oficiais de 2.335 lugares, de 182 parroquias e tamén de 12 concellos. Ademais, aprobouse o novo catálogo de bens de valor cultural no litoral, que recolle máis de 2.000 elementos patrimoniais ao longo da costa galega. O inventario inclúe construcións arquitectónicas, arqueolóxicas e etnográficas como faros, muiños ou antigas fábricas, e permitirá tanto a súa protección como a súa rehabilitación para novos usos, sempre garantindo a súa conservación. O Consello aprobou o catálogo de bens de valor cultural do litoral, que identifica máis de 2.000 construcións que será necesario a partir de agora, despois desta catalogación, protexer e conservar. Estamos falando de faros, antiguas fábricas relacionadas coa actividade marítima, salgadura, tratamento e elaboración de peixes, de conservas de peixe, conserveiras, muiños, ata máis de 2.000. 988 están na provincia da Coruña, 835 na de Pontevedra e 180 na provincia de Lugo. Tres acordos que combinan resposta económica inmediata coa protección de identidade e do patrimonio de Galicia.